Ao longo de todo o ano son moitas as actividades culturais que se realizan no Concello de Poio, xa sexan organizadas pola propia Concellería ou polos diferentes colectivos culturais da vila. Para aglutinar todas as actividades e aumentar a súa promoción para chegar a todos os veciños, o Concello crea Poio É. Con Poio É queremos achegar a tradición, a cultura e a semente, o futuro que hai no noso Concello con proxectos que xa están arraigados aquí, como pode ser o Entroido, os Mallos, os Samaín, os Magostos, con outros proxectos novidosos para impulsar a cultura nestes momentos que está tan tocada pola situación que estamos vivindo. Dentro deste espazo, o Concello tamén presentou Verbas en Flor, o programa cultural para os meses de abril a xuño, no que se inclúen todas as actividades relacionadas coa cultura, a lingua e a memoria. A recopilación de todas as actividades que van dende o mes de abril ata principios de xuño no noso Concello, pois para animar a veciñanza a participar activamente destas actividades e ademais pois para que todo o mundo este ben informado e darlle esa relevancia que ten o despertar da primavera, a literatura, a nosa lingua e a cultura no noso Concello. Entre as actividades destacan as relacionadas co Día das Letras Galegas. Realizarase un obradoiro no Instituto de Poio e unha exposición con traballos dos alumnos para fomentar o seu amor pola escritura. Estes obradoiros o que fan é transmitir, non? En este caso, pois a figura de Xela Arias, o seu traballo, a poesía, que a nivel didáctico pois tamén é unha forma importante de que os nenos pois podan expresar os seus sentimentos, ese amor pola literatura, fomentalo e ademais, como se vai a facer unha exposición, pois que teñan esa experiencia, no? Do que é expoñer, do que é ser un artista por un día. A programación complétase cos xardíns colgantes nos centros educativos, actividades na biblioteca polo Día do Libro, os nosos instrumentos ou as festas das letras. En total, ao redor de 15 actividades para fomentar a cultura no Concello de Poio.